Hace ya varios años que el Concello colabora con el Colegio de Arquitectos de Galicia en el proxecto Terra. O que se trata é que os rapaces de outros lugares de Galicia, neste caso pois da costa, de Arcade, os estamos recibindo para que fagan unha visita á cidade. Esta visita consiste non só no que é o patrimonio, comenzan por aquí por as Burgas, o casco, sino que visitan pois o tecido industrial da cidade, suben ao Pereiro, visitan unha das fábricas do textil, rematan a visita por a tarde nas termas, é dicir, de cada lugar de Galicia se quere levar o emblemático. Hoy este grupo de jóvenes visitaba por primera vez Ourense y comenzaba su recorrido en la Alameda. El objetivo no es otro que sembrar de cara al futuro. Non só temos logo que atallar pois o destrozo da costa, o destrozo dos núcleos rurais, sino educamos aos futuros cidadáns en por que hai que preservar, por que hai que realmente romper esta disimetría entre Galicia costeira e interior, etc.